Chegamos ao minuto final e xa temos preparada a nosa protagonista, a nosa heroína, que non é outra que a base do Básquet Coruña. Caterina, que tal, como estás? Moi ben. Preparada para o que ven por diante? Sí. Hasta agora fixo moi ben, pero ollo, que se consigue superar este minuto final e respostas correctamente 3 das 5 preguntas, levas para a Coruña esa videoconsola. Así ya por todas, Que esa videoconsola ten que acabar nas túas mans. 5 temas, 1 minuto para respostalos e os temas ímolos coñecer de contado. Aí os tes. O primeiro é agasallos, comidas, mascotas, anos e illas. A priori, que tal o menú? Gústache? Sí, ben. Sí. Vamos con confianza logo. Ben. Moita sorte Grazas. e imos aló. Tempo. Agasallos. Que agasallo lle leva Melchor ao neno Xesús? Ouro. Correcto. Comidas. Empanadillas cocidas, recheas de carne ou verdura, moi populares no aninovo chinés. Paso. Paramos o tempo para que nos dé un pelín de tempo máis a pensar neste tipo de empanadillas que eu estou seguro que algunha vez probaches. Son empanadillas así como cocidas, levan carne, levan verdura e son típicas do aninovo chinés, ou que é o mesmo, da cociña chinesa ou asiática. Xa temos un acerto, outros 2 por diante e 48 segundos que che quedan. Seguimos a Caterina? Pois veña, sorte, tempo, non é correcto. Mascotas, en Wallace e Gromit, que clase de animal é Gromit? Un gato. Non é correcto. Anos, en que ano naceron os alumnos que o próximo curso van entrar na ESO? Dime algo. Paramos entón. Para recordarche que nos queda a metade do tempo. Gastamos 30 segundos, temos outros 30. Aproveita para ir pensando estas preguntas que nos van quedando un pouquiño no tinteiro. E esta é importante, bota ben as contas. En que ano naceron os alumnos que o próximo curso van entrar na ESO? Continuamos con medio minuto por diante. Ben concentrados. E tempo, non é correcto. Illas, en que illa transcorre a historia de Lilo e Stitch, a película de Disney de 2025? Paso. Non é correcto. Comidas, empanadillas cocidas, recheas de carne ou verdura moi populares no aninovo chinés. Paso. Non é correcto. Mascotas, en Wallace e Gromit, que clase de animal é Gromit? Cebra. Non é correcto. Anos, en que ano naceron os alumnos que o próximo curso... 2014. É correcto. Illas, en que illa transcorre a historia de Lilo e Stitch? En que illa? Dime unha illa. Illa. ¡Ay, tempo! ¡Qué magua! Aplauso igualmente para Caterina polo esforzo. Que estivemos aí a piques, para que non te quedes ca espiña. A illa na que se desenvolve as aventuras de Lilo e Stitch é Hawái. Non sei se viches a película, pero bueno, unha illa moi recoñecible. A comida que buscábamos chinesa, semellante unha empanadilla, son as gyozas. Non che sonan as gyozas? No. Pois están ben boas, telas que probar algún día. E buscábamos que tipo de animal é Gromit, nesa categoría de mascotas. Fuches to gato, ao comezo, e era precisamente O perro. o can, efectivamente, era o can. Quedámonos aí ás portas de terceiro acerto, pero o xogo de construción non cho quita ninguén e a noso gusto de terte hoxe no plató de Caterina. Graciñas por vir, aplauso para ela, grazas a ela e a todos os rapazes, os pais e nais que nos acompañaron no programa de hoxe, pero temos ainda máis especiais con cativos no Atrápame. Mañá, novo programa. E aquí agardamos vos como sempre. Vémonos! Ata a festa!